coerción, do medo, co argumento de que os sindicatos non representamos a naide, de que os traballadores e as traballadoras estamos desmovilizados, señor Rajoy, señor Feijóo, señor Rosell, aquí estamos, aquí nos tendes a esta marea de homes e de mulleres, todos xuntos, seguros do que facemos. Así, así, y nunca atrás. Así, así, y nunca atrás. Estamos exercendo un dereito democrático amparado na Constitución, con toda legitimidade e con toda legalidade, que non se enganen. Somos a forza do traballo, a clase traballadora, o capital humano que se rebela contra a injustiza, a ineficacia, a inutilidade das vosas políticas, das vosas perversas pretensións. Non vamos a consentir ningún retroceso máis. Esta folga non é o final. Vamos a darlle a volta a esta demoledora reforma laboral e vamos a seguir loitando por conservar o noso estado de benestar. Xa é hora de que se enteren de que vamos en serio. Xa é hora de que se enteren de que non lles temos medo. Xa é hora de que se enteren de que co noso pan e co pan dos nosos fillos non se xoga. Xa é hora de que se enteren de que teñen que contar con nós para que esta sociedade sea máis xusta, máis igualitaria e, dende logo, moito máis democrática. Compañeiros e compañeiras, non vamos a consentir que nos quiten os nosos dereitos. Non vamos a consentir retroceder dende logo 40 anos atrás. Aquí estamos, de pé, alzando a voz. Somos moitos máis que eles, moitos máis. Non nos van a doblegar, non nos van a doblegar, nunca, nunca nos van a doblegar. Vivan os sindicatos e viva a clase traballadora. Saúdos, compañeros e compañeiras. Saúdos, amigos e amigas. Boa xente de Ourense, que hoxe permitídeme que lle poña voz o que todas e todas nestes momentos estamos pensando. Esta mobilización é un éxito. Eu non me acordo, non creo que nos acordemos nunca en Ourense dunha mobilización tan grande. Acércate máis, amigo. Esta mobilización, esta folga, non dá mala imaxe este país, como nos queren decir. Esta folga é un dereito fundamental recollido na Constitución que exercemos, pero é máis, é un deber dos ciudadanos para dicirle ao goberno que está equivocado, que a política que está levando a cabo é inútil, é ineficaz, é injusta. Queremos deixar claro dúas cousas: que rechazamos esta política económica social, esta política que nos venden como a única posible, como se non houbera alternativas, centrada en dúas cousas: unha reforma laboral que abarata o despido, que precariza o empleo, que permite despedir fácil e barato, que permite por primeira vez despedir empleados públicos. Isto
unha política de recortes nos leva a unha máquina de destrucción masiva de empleo. Isto non é o que nos prometeron nas eleccións. Nas eleccións prometeron que volvería a confianza, volvería o crecemento e volvería o empleo. E o que ven non é iso, senón que é o empobrecemento e o desempleo. Rechazamos unha política económica que mañá pretenden aprobar uns orzamentos que tuveron tapadillos e caladiños porque había unhas eleccións. Pero algo xa sabemos, queren recortar en 2 anos 60.000 millóns de euros. E xa nos dixeron os números. Eso supón 630.000 desempleados máis que hai que sumar aos máis de 5 millóns de parados que xa temos. Eso non é ir por bo camiño. Para eso non fai falta unha reforma laboral. Sabedes o que fai falta? Unha reforma fiscal, unha reforma financeira. Unha reforma financeira que faga chegar o crédito ás empresas e ás familias, que non quede eses billóns, 500.000 millóns de euros que emitiu o Banco Central Europeo e que non chegan, quedan nos buratos da banca. Por certo, aquí, na nosa terra, 2 caixas que valían fai 2 anos 5.000 millóns de euros, e hoxe son vale 180. Donde están? Donde están os culpables? Hoxe vimos moita policía. Desde a mañá, por certo, quero felicitar e agradecer especialmente aos compañeros e compañeras que desde onte, ás 12 horas, estuvemos a pé de obra. Moita policía nacional, Guardia Civil, por certo, compañeiros que tamén no seu sueldo vai esta reivindicación. É que non tuvo ningún incidente, non houve ningún problema. Pero podemos llegar a un consello que lle digan aos seus jefes que fagan o favor de non buscar aquí ladróns, en que hai ciudadanos honrados que queren traballo e estado de benestar. Os ladróns a nos encontrar nas caixas e nos bancos